O nome é Jesús Leiro López, pero chamanme Suso. Eu vou facer 70 anos. Nacín en Porto Novo e resido en Sanxenxo. Con 7, 8 anos eu xa andaba no mar, nos botes e nos barquiños. Coruña tráfico, aquí velero finese 1, velero finese 1. Eu son a persona en este momento que está viva e que máis millas anduven eu solo no barco. 40.000 millas. As que levo andado non son polos trópicos, son, digamos, polos polos, porque son durísimas. E que estou facendo os recorridos que fixen eu son irrepetibles, que son imposibles. Son por sitios que é imposible que unha persona o que é pasar ano e medio desde España, pasar por Sudamérica, meterse por Magallanes, volver por Panamá, polo Caribe. Hai un medo, é un medo cando vas levando cacheirazos coa cabeza. Desde que o barco me foi ao fondo este, cando choquei cunha roca no Golfo de Penas en Chile, hasta que cando viña das Islas Azores no Atlántico, chocamos cunha ballena, e doblou e fixo unha vía de agua, casi vai ao fondo. Pero moitas veces teño medo e sigo tendo. O medo é unha das cousas que máis teño. Vindo de Groenlandia, a 1.000 kilómetros de distancia, 1.000 kilómetros, 4 temporales, morres de frío, os cables que soan, e ti non tens nin sosiego, nin nada que comer, que deixame escapar, que fago eu aquí, se eu non teño problemas, estou aquí atormentado, e ti non podes retroceder. Unha vez que te metes, o medo é terrible, cando colles, estás nun sitio así que non hai posibilidade de salvación. Eu cando fun a ganar cartos por mundo adiante, pasaba 8 meses e 9 navegando en barcos para gañar o pan para a familia. A familia sabe que é o noso, somos así, somos navegantes, non somos pastores nin somos carpinteiros, cada un ten que asumir o que é. É duro porque, claro, botas lonxe dos seres máis queridos moito tempo, pero non é outra fórmula. Ou tens que, para facer eso en tantos meses, tens que estar separado de algo para estar cerca de outro. Había que preguntar, ¿no es vos abuelo que tal? No medio do mar, a soledade tamén é necesaria, pero non tanto tempo. O sea, moitos días no mar produce unha especie de melancolía. No medio do océano, e resulta que son o navegante do mundo que máis aguanta e que máis alcanza o polo norte, pois estou me sentindo pois feliz porque consigo algo que soñaba, é un reto que te marca. A morte, moitas veces xa estuve na cerca, pero non ven, despois ven a calma e a la vai. Volveste fuerte, despois volveste un héroe. Pasas de ser un fracasado a ser un héroe en unha hora, tranquilamente. A mente, o que está na miña mente, no meu pensamento, nunca se vai a saber. Vais a saber o que digo eu. Eu, moitas, dixen que iba a facer viaxes, mas que xa os fixen. Pero despois veñen os anos por detrás que te frenan. O sea, eu agora estou nunha situación donde o pensamento e as ganas non corresponden coa forma física e coa edad. Entón, aí estou eu. Agora teño que disfrutar aquí en terra. Teño 5 netos que me dan moita alegría, que xojo con eles. Eu penso que pode haber algún viaxe, alguna sorpresa, pero
difícil, xa. Difícil.